Que tal? Gracias por estar unha semana máis aquí en Desde el Retrovisor. Xa vedes que estamos moi pegadiños ao mar. Aínda que non estamos no lugar da nosa cita desta semana, xa imos respirando esta cercanía. Estamos chegando a Ribeira, zona das coñecidas, polo menos dunha parte das Tanxugueiras. Sí, non nos imos, polo menos nesta cita, a topar con elas. Pero a muller que imos a coñecer é alguén cheo de moitísimos valores tamén, unha muller disposta a todo o que faga falla. Xa veredes como non vos pasa desapercibida a súa vida. Así que nada, seguimos camiño ata Ribeira para toparnos con Rosa. Pois xa estamos, xa chegamos a Ribeira e si, estamos, Rosa, dentro da casa. Moi bo día. Hola, boas. Bueno, antes de nada, que tal se vive en Ribeira? Pois de maravilla. Aquí tranquilamente, non? Tranquilamente en Ribeira. Decíamos que en Galicia non chove moitas veces, pero outras non para de caer, non? Un infierno. Chove moito. Últimamente, vamos... Pero bueno, levámolo ben. Que remedio. Sabémolo soportar. Ainda que non se ve demasiado, ali ao fondo sí que se ve, estamos hoxe rodeadas de gatos, cans... Isto é un lujo, Pois sí. Bueno, para os que nos gustan, sí. Para os que non ten que ser horroroso. Pois sí, que vida tan triste. A veces, bueno, de feito, no primeiro programa de Desde el Retrovisor apareceusenos un gato, estábamos ali, bueno, pois afora facendo unha entrevista, así sin máis apareceu, subiuse no colo de Geles e non nos deixou. Hoxe, non sei se dades vista, a ver, bueno, aquí con noso Lu, pero aí, ao fondo, tamén nos acompaña quen? Malena. Vedes, ali ao fondo. Uchi. Chispa, que está bebendo da fonte. Mandarina, Brujila e Malla. Estamos surtidos. E para quen non saiba, porque a Chispa igual ainda se ten escoitado algo, pero o resto, de onde proceden tamén estes gatos, Rosa? Estes gatos son todos adoptados. Adoptados e recollidos da calle. Da protectora ou recollidos de colonias ou Brujila e Malla foron recollidas dunha colonia. Cando procedemos a castración desas colonias, como eran moi pequeniñas e moi mansas, pois recollémolas. A cadela, que é Malena, foi abandonada, a protectora recolleuna e eu adopteina. E os bebés tamén son adoptados da protectora. De que protectora en si estamos a falar? Porque claro, estamos en Ribeira, non sei se hai máis ou, bueno, en Ribeira, Callejeros Barbanza. Que obviamente pois, está por Barbanza en sí, o sea, quero dicir, está por máis zonas, non? Que en Ribeira solo. Sí, en Ribeira e en Boiro. E que labores fai unha protectora, Rosa? Pois nós recollemos os animais que encontramos abandonados, de colonias, en mal estado, sobre todo de animais que aparecen abandonados, que a xente abandona en contenedores, sobre todo gatos, e despois os cans pois aparecen abandonados nos montes, cans de cazadores, sobre todo. Pero bueno, hai de todo, recollemos tanto cans como gatos, moitos máis gatos que cans, pero bueno, de todo. Como é o día a día na protectora en sí? Depende se é tempo de caza, se é tempo de que as gatas estén en celo,
de gatas paridas, depende todo a temporada do ano no que estemos. Se é agora, a partir de agora empezan as gatas a parir, e como a maioría non están castradas, pois a xente o que fai é tiralas a contenedores, tiralas en colonias. Entonces, as épocas duras das protectoras empezan a partir de abril a septiembre, máis ou menos, que é sobre todo cando recollemos a maioría dos animais que recollemos son gatos. Entonces, é a época grande das paridas das gatas, entonces é cando máis gatos recollemos. E cans é na temporada de caza. Supoño que neste día a día ten que ser bastante duro tamén, cando eres amante dos animais, ver certas circunstancias, non? De como os abandona a xente. É moi duro. De feito, moitos voluntarios non aguantan moitos meses porque moitos dos animais que recollemos morren. Moitos. Sobre todo falamos de bebés, de gatos e gatos adultos que abandonan na calle. A esperanza de vida dun gato caseiro na calle son 2 meses. 2 meses? Se ti tes un gato na casa e non o castras, empeza a marcar, ou unha femia empeza a berrar, escápaseche, ou ti o abandonas e está acostumbrada a vivir nunha casa, na calle, como moito vai a vivir 2 meses. Se nós non o recollemos, ese gato non ten unha esperanza de vida máis alá de 2 meses. Eses son os problemas que nos encontramos ao largo do ano por culpa de que a xente non castra. O gran problema dos animais é que a xente dalle pena castrar. E non é unha pena. Cada animal que castras é un favor que lle estás facendo a ese animal e moitos animais que van a deixar de sufrir. Pero eso, nós damos charlas en coles e intentamos concienciar a población do importante que é a castración. É fundamental. O noso gran logro será cando a xente se conciencie en que ten que castrar tanto gatos como cans. Pode ser un problema de que a xente non se conciencie de castrar o demais unha parte económica ou simplemente porque non, ou non o pensa ou é que lle dá igual? Vin das dúas partes, tanto a parte económica, porque non é unha operación barata, pero bueno, se ti decides ter un animal ten unha serie de costes. É verdade que os veterinarios non son baratos, pero bueno, é un profesional e ten que cobrar. E outra xente di que por pena, porque non queren mutilar a un animal. É unha castración, non é unha mutilación. Un gato castrado pode vivir 18 anos, un gato sin castrar pode vivir 6. Entonces estamos falando de outros temas moi diferentes, a parte de cánceres, porque hai xente que lle dá pastillas para cortar os celos, que son hormonales, e esas hormonas producen cáncer, está demostrado. A xente sigue as dando, os veterinarios siguen as vendendo, as farmacias veterinarias siguen as vendendo, e iso é un problema moi grave para os animais, estamos producindo cáncer a corto plazo. O mesmo, as piómetras son enfermedades no útero de cans e gatos que se producen por infeccións no útero por partos repetitivos. Entonces, ti castras a un animal, evitas un mogollón de problemas dese tipo. O sea, temos que pensar que lle estamos facendo un favor a ese animal castrando. Non unha mutilación, é un favor. Témolo que ver así. Está prohibida a venta. A venta a menos que seas un criador autorizado. Entonces queren poñer eso máis duro, porque agora hai moita xente que vende, que está os seus animais sin estar registrados, vendendo camada tras camada, vendendo esos animais. Entonces, a xente que está comprando está favorecendo esa trata ilegal de animais. Sigue favorecendo. Que pasa? Os animais de criador, é verdade que son máis caros, porque os criadores teñen que ter núcleos teológicos, teñen que ter os animais dunha determinada maneira que costa cartos. Entonces, comprar un animal dun criador costa moito máis que comprar en 1000 anuncios un gato ou un can. Que pasa? Que ese gato ou ese can que compras en 1000 anuncios ven de unha xaula, de unha nai e un pai que viven en xaulas de por vida hasta que xa non poden castrar, que xa non poden, parir, e despois mátanos. Así de claro, ou mátanos ou abandónanos. Cada vez que estás comprando un animal, estás favorecendo eso. Entonces, a nova lei o que quere era prohibir eso, que a xente non poda, queren obligar a castrar para que a xente non poda criar na súa casa e vender eses cachorros. Na súa casa non é na súa casa, porque se ti tes un can na túa casa, telo ben cuidado. O problema é que eses criadores ilegales, eses animaliños, están en xaulas durante toda a súa vida. Estamos perxudicándonos dende nós mesmos, non? Co que
malcriamos. Hai moita xente que comprou e despois adopta, porque cambia o chip e ve como son as cousas. E moita xente que compra animais enfermos, porque venden de calquera maneira, e non se pode... Os animais teñen que vir vacunados, teñen que vir con chip, entonces ti non podes comprar un animal por 300 euros, ou 200, ou 150, ou que sea, non te pode mandar sin chip, o chip é obligatorio por lei. Mándanos sin chip, mándanos en transporte, os bebés non poden viaxar en transporte, tens que ir ti a buscalos. Entón están cometendo unha serie de irregularidades que iso o que fai é que o animal o que estea sufrindo, sufre o animal, sufren os pais dese animal que están parindo sin parir, sin parar, está unha cadena da que nós estamos facendo parte, formando parte. Isto de convivir con animais, neste caso, tivemos que facer un mini parón porque Chispa, bueno, pois aí se puxo, digamos, a berrar cunha das gatas, así que calmado este instante, está aquí ahora xa connosco, prosigamos. Rosa, decíamos un pouco pois de como é tamén a xente que vai adoptar dese cambio, non? Da xente que antes compraba incluso animais e que agora adopta, é distinta, non? Distinta mentalidade. Sí, porque cando moita xente que compra nunca tivo un animal e despois como que se volven máis sensibles con ese tema, entonces despois pensan e dalle moita pena aos animais. É que, en verdad, ti cando sintes máis aprecio por eles é cando tes algún. Se nunca tiveches, pois é como que non tes esa empatía con eles ou ese cariño, pero unha vez que tes un, é como que ves o resto dos gatos e dos cans que ves por aí, é como que che dá máis pena. Entonces, ben, claro, faste amigo de xente que ten cans, que ten gatos, das protectoras e tal. Entonces deciden que queren aportar o seu graniño de area adoptando un animal que está abandonado. Incluso xente que comprou cans adoptan gatos, ou gatos e despois adoptan cans, que temos, a verdad, aos que nos gustan, vai da mau, non? Temos moitísima xente que adoptou gatos que na súa vida tuvera gatos, e descubreu que eran os gatos e están felices e encantados, ou que sempre tuveran cans. Son animais moi diferentes, pero, en verdad, todo é conocelos. Como se fai un voluntario para estar, por exemplo, con vos? Pois, nós sempre facemos campañas para pedir voluntarios porque nós temos 2 refuxios de gatos e cans, entonces necesitamos voluntarios porque hai que facer moito traballo con eles. O voluntariado activo non é o de ser socio, poñer cartos e tal, senón é ir ao refuxio, limpalos, estar con eles, dar cariño, leválos ao veterinario, bueno, todo o traballo diario dun refuxio de animais. Basicamente é eso, estar con eles, limpar como os areeiros, fregar e tal, e leválos ao veterinario, coidalos, darlle cariño, e preocuparte por eles, basicamente. Que pasa? Non é necesario moito tempo, hai voluntarios que veñen un día a semana, hai voluntarios que veñen 5 días a semana, depende. Pero, bueno, o que hai que ter é actitud e ganas de axudar. E como se mantén realmente tamén un refuxio? Supoño que non é doado, non? Tampouco. No noso caso, as instalacións son doadas polo Concello, que nos deixaron as instalacións, e despois entre os voluntarios poñemos cartos para comprar cousas e eso, e despois tamén o Concello nos axuda ca recollidas dos animais que recollemos dentro do Concello, enfermos, abandonados e tal, tamén nos aportan un pouco. E despois a base de huchas e doacións da xente, en huchas e iso. O sea, que tens que estar sempre tamén funcionando ou buscando, non? Sempre. Dunha maneira ou doutra. Sempre a deber. Que tristura. Que complicado, non tamén? Sempre. Hoxe toca reportaxe con interferencias. Novo ataque sin mal. Rosa, esto entre cans e gatos estamos, Daños colaterales.
estábamos a falar durante este tempo, pois, de gatos, de cans, de refuxios, da axuda que, bueno, pois, que sempre tedes, pero que no teu caso, e no caso, pois, sí, do teu marido, vos estades sempre con esa parte empática. Temos unha tara, que queres? Temos tara. Tara para nada. Por que dicimos isto? Pois dicimos isto porque tamén está na vosa casa, bueno, tedes tamén un fillo de adoptado e con un proceso tamén complexo, non? A vos o sinxelo non vos vai, non? Non nos vai, eso do fácil non sabemos como vai eso. Como decidistes, bueno, pois dar ese gran paso, porque ao final é un gran paso tamén, e adoptar? Bueno, eu tiño moi claro, desde da miña parte eu sabía o de sempre. Eu tomei esa decisión xa fai moitos anos e nada, só tuve que comentarlle a Saúl para que ele entrara polo aro. Pero tampouco foi difícil, ele tampouco tamén é unha persona que, bueno, como a min, entendeu-no. E nada, decidimos meternos na aventura e non sabíamos que queríamos adoptar en África. E nada, metémonos en unha asociación, fixemos un contrato de adopción con eles, unha asociación de Vigo que adoptaba en Burundi, fixemos os cursos da Xunta, e nada, embarcámonos. Tardamos moitísimo tempo porque complicaronse as adopcións mentras nós estábamos no proceso, tardamos 6 anos, e nós fomos os últimos en viaxar a Burundi. No noso caso pasámoslo moi mal porque foi un proceso moi complicado, pero bueno, fomos afortunados porque ao final conseguimos, que hai moitas familias que se quedaron atrás. O sea, foi moi duro, moi complicado, pero bueno, repetiríamolo 1 millón de veces, pero bueno, foi un proceso moi duro. No voso caso, como ben dicías, levou bastantes altibaixos? Sí, baches no camiño, tivemos moitos, sí. Sí, porque, mira, nas adopcións sempre che din, cando vas a reunións da Xunta, o paso previo a adoptar, tens que ir a unha reunión á Xunta, non? De adopción. E sempre che din, sabes cando empezas, pero nunca sabes si vas a acabar. Non che din cando, senón, si vas a acabar, ao mellor acabas, ao mellor non, ao mellor consíguelo e ao mellor non, porque son procesos moi largos no tempo, son países complicados, porque sempre son países tercermundistas e hai problemas burocráticos un montón. O que hoxe é blanco, mañán é verde e pasado é azul marino, entonces é un proceso que sempre se vai movendo e non sabes. É longo no tempo, pero é que non sabes nunca se vai a durar 3, se vai a durar 5, se vai a durar 6, é complicado. A adopción internacional, no noso caso, pero hai moitos casos, é moi complicada. Claro, como decías, no voso, por fortuna, ainda que foron moitos anos, bueno, pois de baches, tedes a fortuna que está Rodrigo con vos. Sí, porque durante ese tempo dudábamos de que fóramos a acabar. Entonces é moi duro porque levas moitos anos esperando e xa queres tirar a toalla porque nunca sabes se vas a acabar. Sempre estás pedindo información que nunca chega. Eses países é difícil a comunicación con eles. Non é como aquí a administración, ali é moi diferente, entonces é complicado meterte en ese barco, é moi complicado, é difícil. E agora logo xa dese trámite, dese mal trago. Cando acabas eso xa é todo, vamos, é todo maravilloso. Ademais, nós somos super afortunados porque o noso fillo é maravilloso, o sea, nunca non tuvemos ningún problema de adaptación con el, ni uno solo, ni un día. El foi vir aquí e era como se nacera aquí, e tiña 4 anos e medio, o sea, porque a xente decía, ai, é maior. Eu decía, é maior, Dios mío, 4 anos e medio, por favor. Que eu non me acordo cando tiña 4 anos e medio. Non se vai adaptar a vos, porque claro, como é maior, sabes, a xente tamén era un pouco, é maior, Dios mío, é maior. O sea, eu se alguén mañá me pide, volverías a adoptar, volverías a ter un... Sin duda. E animaría a todos aqueles que teñan unha mínima dúda en adoptar a un neno maior de 4 ou 5 anos
que se animen porque non poden facer nada mellor. El adaptouse en 0, en 2 meses falaba castellano, con 4 anos e medio, o sea... Vamos, é como el, nas familias cas que temos contacto que adoptaron con nós en Burundi, vamos, todos nenos, vamos, que se adaptaron, vamos, o problema somos nós, non son eles, Nós que temos os nosos problemas e os trasladamos a eles non teñen problema ningún, os problemas somos nós. Tantas veces, non? Que os problemas son dos pais ou dos maiores e se trasladan así os nenos e ao final van collendo todo. Estou convencida. E que di el agora, logo destes anos xa aquí? El como non se acorda, en verdad, de Burundi, pois tampouco pode dicir moito. El sabe, lógicamente, sabe todo, exacto, que é adoptado, sabe de onde ven, el sabe perfectamente todos, a todos os seus amigos, o sea, é un tema totalmente aberto na nosa casa. El é como un neno máis, el tampouco é diferente aos demais, el non nota a diferencia cos demais porque ele é un neno máis como os demais. Só que os seus pais non son os seus pais biológicos, nada máis. Pero xa o di el tamén. Dio, claro. Nada máis. Poño que tamén esa parte de naturalidade entre a propia familia tamén é básico para eles, non? Sí, fundamental. El ten que saber en todo momento cales son as súas raíces. El naceu en África, el é burundés, aínda que teña pasaporte español, porque ele a veces dime, pero, mamá, yo soy africano. Digo, non ti eres español porque non hai doble nacionalidade entre Burundi e España. Digo, non, ti eres español, ti eres negro, español, porque teus pais son españoles. Claro. Pero el ten claras as súas raíces, el sabe onde naceu, con quen viveu e onde, vamos, el teno moi claro. Que é fundamental, teno que saber porque para a súa madurez mental é fundamental. Decías antes tamén, bueno, que cando veu Rodrigo, outros nenos, ou nenas tamén viñeron con el, estabades en contacto. Seguides en contacto con algúns? Sí, con varias familias. Sí, porque, queres que non, éramos poucas familias que adoptábamos en Burundi, entonces estábamos en contacto entre todas e ao final casi todas conseguimos adoptar. E si temos dos de Galicia, con moitos temos contacto. Sí, para que vexa que hai máis xente na súa situación, porque ser único tamén é un pouco difícil. Entonces, eles que vexan que hai máis xente como el, ou como eles, sabes? Que non son únicos, que poden decir, pois non, pois eu conozco outros no meu caso, sabes? É máis fácil verse así. Todos, ademais, hai algún que foi para Vigo e tal, pero a maioría viven en povos pequenos, entonces son, ou hai, Rodrigo é o único negro no seu cole, é o único adoptado no seu cole, entonces que el sepa que non é o único, por ser no seu cole o único non quer dicir que sea o único que el conoce, que se pode identificar con outras persoas que estén na súa mesma situación. Para el é máis doado de entender cando hai máis como el, que non é o único no mundo. Algúnha vez vos dixo algo de que se sentise mal ou incómodo ou que escoitara algo? Non. Tamén é importante, non? Sí, A hora de ese eu tiña un trato. pouco de medo, porque claro, sempre pensaba en que cole vou meter, porque ao mellor é mellor metelo en un cole que haya outras etnias, marroquíes, negros e tal, ou metelo nun cole pois máis pequeno, que a mí me gustaría, que deran o tipo de educación que a mí me gusta. Entonces, ao final decidimos o segundo, porque é un cole pequeno, é máis cercano, e se hai algún problema tamén, enseguida os profesores non lo trasladarían. Entonces, ao final, eu estou contenta co cole, el, a verdad, non ten ningún problema, nin os profesores non se dixeron nada, levase fenomenal con todos os nenos, ao ser tan poucos, conócense todos, a verdad, conocémonos os pais, entonces non ten ningún problema. Decías que, bueno, que cando chegou apenas 2 meses despois xa falaba, bueno, pois español, supoño que entonces no cole pois todo ben, non? O sea, como calquera, me refiro. Estudiarás máis ou menos o que sea, pero... No, el empezou en infantil, chegou en infantil, nos viñamos en julio do 2017, empezou en infantil, pero non empezou en setembro, porque leva un pouquinho tempo aquí aínda, entonces eu non quería metelo ao cole, quería que estuvera máis tempo con nós. Empezou en diciembre, enero, xaneiro, a jornada completa, pero el quería ir ao cole. Desde o primeiro día, levámoslo a conocer o cole, era un cole superchulo do método Montessori, con parques grandes fora, facía moito tempo fora, entonces el quería ir ao cole, ya, vamos, el quería... Non, ningún problema, nunca. El non dou ningún problema, nunca.
O sea que super adaptado. Sí. Non, por eso non hai que ter medo, se pensades en adoptar na adaptación de nenos que son un poquinho máis grandes. De feito, con el viñeron 2 gemelos de 9 anos, fenomenal. No cole, no curso que lle correspondía, vamos, de maravilla. Supoño que esa parte empática na familia está, bueno, pois como unha das bases, non? Esa empatía para cos outros. Sí, claro. Aí estamos peleando. E como a toma el no seu día a día tamén? Como vos ve a vos? Pois mal, porque aquí súa nai non fai máis que berrar e o padre que me manda a non sei que e eu tengo que hacer la cama e a ver que pasa, sabes? Porque ser fillo único nesta má familia non mola nada porque ten que traballar. O sea, como un neno normal. Igual, exacto. Como a todos, non? Como Que podemos dicir. Como a todos. Non está máis consentido que o resto, o mismo. Igual. Xa vedes que esa parte empática ven de familia, neste caso da nai. O pai, hoxe non o imos a ver, pero de verdad, pai e fillo igualitos. Pois sí. Rosa, tamén empresaria. Aquí non se acaba todo con ou parte animais, parte mamá, non, tamén empresaria. Tamén. Como lle das tempo a todo? Como fas? Como divides as horas do día? A veces penso que me teño que partir. De E non o verdade, fas? necesito partirme ou partir o día porque non me dá a vida para todo. Pois tamén eu creei unha tenda, bueno, abrina, fai moitos anos, fai 22 anos, e aí seguimos aínda, peleando. 22 anos, casi nada. Pois sí, peleando aí. Pero moi ben, moi contenta porque en verdad foi a miña creación, eu empecé sabendo moi pouco e aí estou peleando aínda todos os días, renovándote, aprendendo e agora máis que nunca peleando moito. Tempo de Covid, aínda estamos e vamos, que a cousa entre unhas e outras parece que non damos levantado, non? Sí, levamos uns anos moi malos, pensa que eu vendo moda é como non é primeira necesidade, entonces a xente primeiro ten que cubrir as súas necesidades básicas e despois van os demais, entonces cada vez quedan menos cartos para eso, entonces é complicado porque eu vendo un artículo de gama media alta, entonces pero gama media para xente de nivel medio, que é o que máis sufre todas as crisis, sempre. Porque a xente que ten moitos cartos sufre menos as crisis. O que sempre a sufre é a clase media. A clase alta, pois aí está, sempre aguanta, máis ou menos. Pero a clase media que sufrimos todos os impostos, as que sufrimos a luz, o gasoio... Entonces, aí peleando, sempre peleando. E seguimos, porque isto parece que non para, non? Afectan, sí, porque todas as crisis te afectan, se non é unha e outra, sempre estamos en crisis. Pero bueno, hai no que tomar con humor, porque senón... E nestes 22 anos levades unhas cuantas xa, non? Porque senón é unha e eu outra... viví varias complicadas, que cerraron... Ademais, en cada crisis cerran moitas tiendas, porque sempre é, sabes, cerramos mogollón de tiendas. Eu tiña 3 tiendas, tuve en 2 tiendas, bueno, vas cerrando, quedaste con unha, e bueno, vas adaptándote, porque non che queda outra, adaptarte aos tempos. E se non podes vender unha cousa, pois terás que vender outra, tens que diversificar. Antes só vendía bolsos, agora vendo roupa, bolsos e zapatos. Tens que ir adaptándote un pouco e ver o público do que dispón para ti adaptarte o que a xente demanda e o que a xente pode comprar, ese outro. Ao final sempre toca reinventarse, non? Sí, é un tema moi dinámico e tens que estar sempre movéndote cando fora de que cerraran tantas marcas, nos quedámonos de repente que traballábamos moitas marcas e quedaste con moi poucas, entonces tens que ver hacia onde te moves, a que público queres chegar.
Entonces, sempre tes que estar aí cas revistas de moda, nas feiras, e tes que estar adaptándote un pouquinho ás circunstancias do momento no que estás vivindo. Nos tamén nos imos adaptando, imos escoitando, imos preguntando e chega o noso momento máxico. A cara de Rosa é un pouco como, e agora que? Agora ven esta gran parte do retrovisor, que é a pregunta máxica. Espera que se nos vai escapar o micro. Programa desde el retrovisor, verdad? E todo ten un para qué, o programa tamén. E a gran pregunta. Rosa, cando te miras no retrovisor, que ves? Diola, eu non sabía esa pregunta. Eso foi a traición. Que vexo? Jolín, que difícil. Pois, a ver, vexo unha muller loitadora, forte, empática, sensible, ahora vou dicir algo malo, tamén. Non todo vai a ser bo. Son moi exigente, teño mala leche, pero que vexo? Bueno, eu intento ser mellor cada día e ofrecer o mellor de min, que é o máis importante. Esa foi casi a nosa presentación, cando a fixemos, paramos aí atrás, e sí, decíamos que viñamos pois a Ribeira, terra dunha parte das Tanxugueiras, viñamos a ver a Rosa, non tocaba ao resto, pero decíamos de ti, Rosa, xustamente esa resposta que obviamente ainda non estaba feita a pregunta, pero decíamos de ti xustamente eso, unha persoa, unha muller empática, valente, forte, e facíamos referencia pois un pouco a que viñamos aquí a Ribeira, de aquí, como decíamos, unha parte, pois isto, das super recoñecidas agora mesmo, máis que nada agora, xa eran de antes, pero bueno, agora a nivel pois máis internacional, non? As Tanxugueiras por ser de aquí pretiño, pero por esa forza e por ese valor, non, que transmiten, que é algo pois realmente Galicia, terra meiga, muller empoderada, e viñamos a xunto dunha. Por eso era esa similitude nese sentido. Por anos non, estamos cerquiña, pero casi. Un pouquinho máis ao lado. Casi. Pero sí que era un pouco esa tamén, bueno, pues sí, esa presentación de quen eras realmente, vale? Por eso, aínda que non sabías esta pregunta, non se pode saber todo. Pois non. Foi a traición, Esa é a parte básica de desde el retrovisor, e que sin eso nós non estaríamos aquí, todos o saben. Rosa, non sei se queres apuntar algo máis a quen, bueno, pois a quen nos está vendo. Pois que cada un, falo desde o punto de vista da muller, que dé o mellor de si mismo e que sea feminista sempre, que loite polos dereitos das mulleres, sempre, que non o dude. Pois, así, con esta gran despedida, esta gran proposta tamén, claro, decimos chao, gracias, ata dentro duns días, que volvemos a estar aquí. Chao, gracias, Asun. Gracias a ti. Levanta, que se nos escapa el micro. Asunada desde el retrovisor.